A preocupación pola perda de competitividade do mercadiño boirense afecta tamén á oposición. Boiro Novo responsabiliza ao goberno local do esmorecemento da feira. Nos parece mesmo ata absurdo. Cando vemos que o alcalde pois lle bota a culpa a que no mercado pois existen postos de venta ilegais ou incluso lle chega a botar a culpa á climatoloxía. Bueno, a climatoloxía é para todos os concellos o mismo e outros mercados como a da Pobra, como Ribeira, como Noia, como Rianxo son tan exitosos que incluso teñen varios días á semana mercado, non? E o tema dos postos ambulantes pois é algo que se pode solucionar perfectamente desde o concello e iso tampouco impide a outros concellos da nosa contorna pois ter mercados exitosos. Por lo tanto, o que creemos que debe facer o señor Dieste é deixarse de excusas, deixarse de pasarlle a pelota a outros cando ele é o máximo responsable do goberno de Boiro e, polo tanto, cando ele é o máximo responsable de que as cousas funcionen teñan que funcionar como teñen que funcionar, non? Consideran que a escaseza de servizos para os potenciais clientes, como a falla de espazos de aparcamento ou aseos públicos, están detrás desta baixa afluencia. Por estas razóns, propoñen a creación dunha comisión na que, ademais dos grupos políticos, participen representantes do comercio local e dos vendedores ambulantes co fin de consensuar medidas de dinamización. Algo tan básico como podría ser abrir o aparcadoiro da Negral e dotar de aseos públicos ao mercadillo municipal xa sería un paso que podría dar dende o Concello de Boiro sin que costase ni un só euro ás arcas municipais para poder dinamizar o mercadillo municipal. Si se plantean cambios de ubicación, o que ten que facer o alcalde non é pecharse en banda, non é botar a pelota fora, sino o que ten que facer é buscar un espacio de diálogo. Un espacio de diálogo cos vendedores ambulantes, pero tamén un espacio de diálogo cos comerciantes, cos hosteleiros, coa asociación de empresarios e tamén cos grupos da oposición. Unha comisión que tamén debería abordar, din, a posible reubicación do mercado, tal e como teñen solicitado algúns comerciantes.